Ola, que tal? Antes de comezar este último podcast da tempada, pedirvos disculpas polo son do audio neste podcast que durante os 7 primeiros minutos aproximadamente pois vai ser un pouco peregrino, cousas do directo de gravar con micro a cámara en vez do micro que tiñamos cada un na man. E por demais, graciñas como sempre por seguirnos durante toda esta temporada e nada, pasade bo verán e deixamos vos xa con este capítulo 73, Recuncho Hater número 2 desde Alita Comics. Estamos aquí live from Alita, último directo da temporada número 4 de Recuncho Gamer e estamos aquí toda a xente de Recuncho Gamer. Está aquí, Salvo, tiene que ir a un aplauso, Salvo, Johnny, Lara, que son a casa, e Ángela Triana. E xa estamos todos, efectivamente, toda a xente que facemos Recuncho Gamer. Efectivamente, toda a xente que facemos, como ben sabedes. ¿No? Sí. No. Hola, ¿qué tal, Rita? Aplausos aí, mira, hai aplausos aí desde as multitudes aquí de Alita Comics. Pois estamos aquí de despedida de temporada, xa sabes, como sempre, en Recuncho Gamer, en twitch.tv/RecunchoGamer, tamén en diferido en Spotify, YouTube, iVoox e outras plataformas como Google Podcast, que se morreu, e agora YouTube, focal doblemente en YouTube. E, como sabes, xa sabes, en @RecunchoGamer, pois tedes tamén máis contido en redes sociais como Instagram, Twitter, TikTok, eso datos. Nada máis, como sempre, hoxe estamos en Alita porque xa sabes que temos aquí a xente de Alita que nos patrocina a carne gustosamente. Sabes que Alita Comics é a familia de tendas de banda deseñada de Galicia que estedes en Santiago, en Rúa Nova de Baixo, número 2, na Rúa Fan 94 e Avenida Fisterra 99, que é onde estamos aquí. Así que un aplauso. Con que estilo... Que cena espectacular, ¿eh? Sí, hai que decir que a nosa idea de ter a Rita aquí na... Alita Comics. A Rita era tela un pouco como nos Power Rangers, non? Que aparte unha proxección aí detrás, matando todo. Aparte se chamaba Alita, non? Pero Rita era mala. Pero esta era mala. Bueno, e quen che di a ti que son? Claro, me sento mucho hater todo el case. É verdad. Exacto. Pegamos un pouco máis nos micros, non vai ser? Sí, como Galloso. Como Galloso. No, O sea, no lo consagrada. Somos lo consagrada, que tal. Pois, para non perder moito a neas, porque aparte esta tenda pecha unha hora, entón nos tamén temos que os directos, que nos gusta moito a idade de seguir. Hoxe imos falar de Recuncho Hater. Así que hoxe o tema pois é un pouco continuación desa sección xa clásica dun único programa que foi Recuncho Hater, que foi o programa número 32, e que, se vos parece, imos a xa ambientar ca melodía que lle pega a este tipo de cousas. Comenzamos xa co haterismo, primeiro recordando que pasou no primeiro Recuncho Hater. Pois, como iso creo que ten Lara anotado o que se pasou no último Recuncho Hater. Sí, eu fixen aí un resumo, porque, bueno, aquí Ángela máis eu estuvemos nese programa e a verdade é que despachamos a gusto. Entón, pois, cheguei aquí e dixen, non sei moi ben que vou contar. Así que vou facer o primeiro resumo. E falamos, por exemplo, de personaxes que non nos gustan nada, o que veamos, saliu Toad, saliu Kamala Khan, saliu a fada de Zelda, Ocarina of Time. Sí, Navi, sí. E saliu o robot do Hi-Fi Rush, que falou Ángela del, que era un robot moi pesado. Ai, xa se calea, O Sol do Super Mario e Donald de Kingdom Hearts 1. Cousiñas así saíron. Despois falamos de fases de auga, obviamente, e das fases de escolta, que tamén é unha cousa que non nos gusta na viña. E, bueno, ya vou usar a música de Cando Afoga o Sonic, e a verdade é que me tengo que ir traumatizada con esa música. Cando está Sonic afogando nas fases de auga. sí. Non era así.
Sí, era Sí. Eso non é recuncho hater, despois xa, sabes, recuncho paga o psicólogo, non sei. Recuncho do pánico. Recuncho do pánico, efectivamente. En fin, cada alguma cousa máis do primeiro, sí. Sí, fases de auto-scroll, as fases secundarias nas que faz de mensaxeiro ou pagas a xente para que che faga cousas. Ese tema volveu, sí, tamén. Cámaras mal posicionadas, inventarios infernais, PC, sí, supongo. opcións de conversa absurdas, diálogos sen sentido, armas que rompen. Estas tres últimas aplicanse a Tinder tamén. Cinemáticas infinitas, pilotar avións no GTA V, que estaba aí como moi marcado. Verdade, olvidara. Fases oníricas, que mal. E despois cousas como... Moi mal. O sea, perdón. Mira, está en contra. A ver, Teatro, así me gusta. abrimos o dereito a réplicas para que non estivo no recurso gente de algún. O sea, por que como onírica, Rita, ou sí? Que no, mal das fases oníricas. Que acá. Sí, Hateando. como sempre usando unha terminoloxía técnica prestación. E con isto estaría xa resumo do primeiro. No. Sí, máis ou menos. Sí, máis ou menos. Malos minimapas, misións co límite de tempo ou xogos online de pago. Sí, bueno, micropagos, así que entramos aí. Hoxe tamén temos unha parte que non é tan hater graciosa, senón que hater intensa. Fai falta tamén a veces. Pois non sei se queres, empezamos con Ángeles, bueno, ti estoy dando... Perdón, empezamos con Rita. Rita, tes algún haterismo no que queras afondar? Afondar. Cantos haterismos teño? Vamos ir salteando. Pilla o que vexas así primeiro con máis chicha. Pero, claro, é que xa dixeches moitos, entonces que as misión del Volta, que si tal. Pero hai dous que non dixechedes. O primeiro foi unha cosa que non... na que non pensara, pero que despois dixeron e dixen, coño, pois sí. Cando a fonte do texto é moi pequena. O sea que unhas biblias a veces escriben, sobre todo os RPGs son moi culpables de poder esto. E a fonte é así. En plan, Times New Roman 9. Por favor, máis grande que por son máis a abuela, si queres que xogue o teu xogo en consola, pues, sabes, pon as letras un pouco máis grandes, ¿no? O mínimo. Ben, basta. Como Xa persona miope, estou totalmente de acordo. Discriminación Claro da que xente sí. con presbicia, fatal. Discriminación de todo tipo, o sea, pareceme fatal. Parece que vos estaba entrando o sonido a topísimo antes, ¿no? Era como Ahora creo que solventamos tema de audio, que antes estaba así entrando un micro que non tocaba, e agora creo que a xente no streaming está mellor. Se non, recuperas este audio, Gone. Pero agora creo que ven. Por para arriba. A que queres agora? Dinos aí, María, graciñas por o aviso. Isto é o noso primeiriño día, xa está, en streaming. E nada, se vería agora non me estaba escoitando ahora. Por isto, así que reconducindo un pouco, pechada a conclusión desto que comentabas. Nada, que odiamos as fontes de dos textos cando son moi pequenas e non as podes ler e estánche contando aí información crucial sobre o argumento do xogo crucial e non te enteras de nada. Porque non se... acabas, sabes, gañas diotrías cando ese xogo. Anotamos esta. Logo tamén podemos en público votar cal vos parece que coincides máis en espírito, cal é a vosa favoritas que decides. Sara, ti tes algunha? Teño. Empezou por unha que me deu moitísima decepción, que me decatei de que non sei se o da NES ou Super NES, pero Mario Bros da NES ou Super NES non non se pode xirar no aire. Cando estás saltando non podes redirixir na tua dirección durante o aire. É tan... Ui, que rabia, porque eu, que sou unha persona super indecisa e que cambio de opinión cada 2x3 de decisión e ademais son moi despistada, é como, teño que ir por ali. Non, era por alá.
Pois non podo facer iso, non podo reconducir o meu Mario, pareceme fatal. Obviamente, dáseme fatal ese xogo en concreto por iso. Non é que sexa mala, non é que sexa mala. É que non me deixan cambiar de dirección no aire. É que quen se lle ocurre, por favor. E o de NES? Penso que sí, porque penso que no da Super NES penso que xa sí que deixa. Sí, pois o vello de todo, claro. Depois estaba o Super Mario 2, que non era 2, que era o Doki Doki Panic, pero despois foi Super Mario Advance. Nese, tiñas o salto definitivo que era o de Luigi, que facías como así. Sí. E podías facer un montón de filigranas no aire. Por iso me gusta tanto, porque claro, sí podes cambiar a dirección. E ademais fan filigranas, que é moi gracioso de ver. Pois sí, odio cando os xogos non poden facer iso. Non se me ocorreu ningún outro xogo no que se poida, pero penso que tamén ocorre no Wario Land 4, pode ser? O da GBA? Esta non... O da GBA? Sí, o 4 é o da GBA. O Wario Land 4 penso que tampouco se pode cambiar de dirección e por iso tamén sou moi non son moi mala, é que me dan pois, a xogabilidade que eu quero. Claro. Iso é terrible no Donkey Kong. No primeiro xogo de Mario, se chama Donkey Kong, que cando saltas non podes facer nada, é como un salto así que vai dunha determinada maneira, é super complicado. Ui, que rabia! É que técnicamente o primeiro plataformas, así que tampouco lles pidas... A ver, exigimos perfección desde o principio. Exacto. Imos con Ángela, ti tiñas unha cousa tamén me conmocionou o noso primeiro día, que temos aquí que parchear un pouquillo tamén o directo. Ti tamén tes unha cousa relacionada. Odio que agora os xogos hai nos que parchear o día 1. O sea, como sacas un xogo e o día 1 xa tes que actualizar? Como é esta movida? Non entendo. No, ti mercabas antes un xogo e o xogo, pois, se cadra tiña un fallo e non o podías acabar nunca máis. Bueno, pero xa marcabas así. Pero agora xa o tes que andar arranxando o primeiro día. Isto E encima xogos que saliron en Early Access, daste conta, o sea, que xa levaban... Que tiveron tempo. Exacto, con xente xogándose xogos, decidies, isto está mal, me jodas. Claro, 8 anos de desenvolvemento e o día 1 telo que actualizar, non entendo nada. O fenómeno IKEA, non? Que vende o xogo por partes, logo xa van montando máis adiante. Sí. Si me venderan inteiro como en IKEA. Non, pero a ver, eu creo que este fenómeno de ¡ai, a cartulina! Total. Claro que no momento antes de sacar o xogo lembraste de que falta algo. Flashbacks do cole. Tamén pasa nos directos que hai xente que foi a por unha cámara hoxe media hora antes de empezar un directo. Para que para falta unha cámara nun vídeo podcast, non sei. Se te parece, Ángela, comezamos a facer un pouco de crowdsurfing, working, tal, imos ir polo público. A ver, vou buscar aquí entre todas estas multitudes. Mentres tanto, imos comentar aquí do que temos no... Mira, Rita. Hola, Rita, estou te vendo agora. Mima. Imos comentar cousiñas que pasaron no Twitter. Deixounos por aí mensaxe Canto Jalpón, que dixo, a ver se compartides, o que non aturo dos videoxogos, aparte de obvio, é dicir que me fagan pasear dun lado a outro do mapa se máis aliciente, isto xa falamos un poquinho creo no primeiro tamén, é que utilicen a oscuridade para camuflar as carencias gráficas. Non nos enganades. Que real. Eu estou un pouco a favor, Home, a escuridade sempre favoreceu a certos colectivos. Eu estou a favor de como a barba a certos colectivos tamén ou que eu estou un pouco a favor de recoñecer as propias habilidades de un e intentar sacar el partido. Quero dicir, home, é que alternativa cale a néboa que tiña Nintendo 64. Non, facer ben o xogo. Pero a néboa que tamén, pero a néboa, eso pasaba no Silent Hill primeiro, que ese xogo ten néboa porque senón non se veía. Néboa ou escuridade é porque a consola non dá para máis, entón volveu uno, sobre todo en xogos de terror, é onde funciona ben. No resto de xénero se complicaba sacar de vantaxe. O sea, coller un Mario, poñerle todo covas, porque non dá escuridade igual, non, pero neste caso sinto aí discrepar ca xente. Bueno, pero no dos mapas levan razón, Vale. Ok, diga, Vale, Rita. vamos poñer música para ir ao público. Hombre, claro, eu estaba aquí entrando en un modo como super alegre, non me lembraba esta música. Recordo mood. Sí. Hola, descoñecida número 1. Ti tes algunha cousa de videoxogos que digas? Pois, aparte das que xa dixeches que xa teño unha edad presbicia que a letra pequena non axuda, temas de cousas de... Xa sei que os sustos nos videoxogos están moi ben, pero a mí xa teño unha edad que non.
movo mal o mando, acabo empotrando o personaxe onde non é, entonces levo mal os sustos e a oscuridade, e a musiquiña moi repetitiva. Músicas repetitivas, Sí, estou aí. Iso me pasoume co videoxogo que está baseado en Terence Hill e... Como se chamaban estes? Teño un videoxogo que é super divertido, super bo, pero hai unha fase que ten unha música repetitiva todo o tempo que non fun capaz de pasar esa fase só pola música. É tan fácil como quitarlle volume. Pero eu quero ir a matiz, preguntarlle a nosa personaxe secreta do público se o susto por medo ou por estrés do xogo. Porque pode ser un xogo, un plataformas, pero que tes isto que teño que pegar 3 chimpos que se me cae a plataforma e que se me cae outra vez, teño que volver a empezar. No, é máis por susto sí. De que veña un vikingo así mal enfuliñado. Sí, o estrés onde rompe o mando directamente, sí. Pero no, é de isto de que sale o señor calvo de turno, que non contaches con él, e volve a salir. Faz 4 veces a mesma fase e volve a salir no mesmo sitio, pero esqueceches ese tipo de estrés, de susto. Sí. Non é que estea falando do Hellblade 2 en absoluto. No, de certos streamings que están a acontecer no Recuncho Gamer de vez en cando. Un saúdo ao colectivo de xente calva tamén por este trato que se lle acaba de dar agora. Un saúdo aos calvinistas. A eles tamén. Basta. E aos luteranos. Luteranos e gregos e romanos, que sabes que é o podcast número 72. Moi bonitos romanos, casi como os celtas. En fin, bueno, outro día falamos. Pues se queres volve pa plató. Volvemos para o plató. E imos con outra das cousas que tiña por aí Lara escollidas, que non me acordo que era, pero bueno, era outro tema que tiñas por aí escollido, Lara. Eu últimamente sufro moitísimo nos videoxogos cando usan o asunto de vouche dar un compañeiro animal e chegado a certo punto vou non sacrificar. Eso levo fatal. O sea, a mí pódeme a que querades no xogo, matade a quen queira, os nenos dame igual, pero cos animais non. O sea, terrorífico isto. Parteme a alma e pareceme fatal. Pero espera, queredes que abramos un paréntese spoilers? Claro, porque aparte normalmente matanos ao final do xogo ou nos últimos compases para que tal. Queredes ir a algún sitio en concreto? Pois eu recordo o público tapade se hai algún que non queira ahora que tapa as orellas. No Fable 2 tes un can desde o primeiro e chegas ao inimigo final e o primeiro que fai é matar o can. E no Ghost of Tsushima danche un cabalo que cando colles din vai ser o teu compañeiro toda a aventura. Exclusivos de Sony e cabalos. E chega un momento que o cabalo morre dunha forma superheroica, ademais, salvándoche a ti, poñen un vídeo super triste, en plan, e deixanche unha tumba, eu lindo a chorar, a tumba do cabalo, fatal. No Shadow of Colossus perdeus aí polo precipicio baixo e nunca máis os No, pero é ainda peor no Zelda Ocarina of Time, que estás todo o tempo con Navi aí, tal, chega ao final e non morre. E ainda encima non morre. No, nese caso non gustou. Si, eso, Shadow of Colossus tamén a mesma que o Ghost of Tsushima. Hai outros que fan a de John Wick, que xa matar ao principio, como por exemplo o Ori and the Will of the o primeiro Ori, non sei que pasaba, así que algo había de morte, eu chorei. Sobre os primeiros minutos, xa é a premisa, pero tamén é... Xa, pero peor é eso, cando todos os xogos están contigo e de repente, pamba, no, o sea, eso non se pode facer. Tamén mirando a Ángela, en plan, morre máis xente ao final do Ori. Non cheguei non pasei de 10 minutos, que digo, tómense hidratando xa. En fin, vamos a facer outra vez un momento musical para volver a pillar. Imos con máis cosas de ouvintes que temos por aquí, que nos di a corte do director, todo isto comentable, demais. Di que eu non aturo nun videoxogo son, aquí veñen unha serie de cousas, así que donde querades entrar, meted aí. Cinemáticas longas non saltables e que haxa xusto un punto de control xusto antes. Isto saliu xa no anterior. Si, un botón de skip, por lo menos xa biches unha vez, non é sobre unha todo cando promoción. son xogos difíciles, sabes que sempre estás morrendo como un Souls e dixe, hombre, a ver, por lo menos permíteme así unha galantería, déixame saltarme esta movida. En fin, eso. Quero facer un inciso porque
sí que unha das cousas que quería mencionar eran as cinemáticas infinitas que non se poden saltar e que ademais se teñen que repetir cada vez que fallas a fase ou que sexa. Por exemplo, é que ata ese nivel acabamos de matar o logo de Recuncho Gamer antes de que acabase o xogo. Ata ese Mira, vai para aquí. Ata ese nivel chega o meu nivel de hateo. O que sucede en Pokémon Sol e Lúa, non sei se tamén no Pokémon Ultra Sol e Ultra Lúa, é que hai unha fase dificilísima, un combate dificilísimo, cada vez que o perdes, que case sempre, tes que volver pasar non só as cinemáticas, senón tamén o inicio do xogo. É unha pasada, pero non hai puntos de control. Non o podes saltar, podes dicir, vou apartar as mans primeiro. Estou un pouco decepcionada porque John non dixo que é o Pokémon Souls e Lúa. É verdad, quitoulle oportunidade. Pokémon Souls e Pokémon Lúa. Non estou fresco hoxe, non estou fresco. Se queres damos cho, podes dicilo. Non, é o directo que me pone nervioso. Se o siento. Se queredes, antes de saltar ao seguinte que nos diga corto director, podemos enganchar con outra cousa parecida, que iso sí que xa me é complicado saltar, que é xefes destos que tes que agardar moito tempo. E que ao final, claro, ti saltas a cinemática antes do xefe, pero logo o xefe ten unha serie de patróns que se repiten e como tens que agardar como entre 30 e 40 segundos para darlle un toque, pois... Non sei de que falas. Non sabes de que falo. Queres desenrolar? Colle un role de quitalo? Non xoguedes o Sonic Superstars, por favor. Non o fagas. Non, é que, vamos ver, último boss do Sonic Superstars. Tes que esperar media hora entre ataque e ataque que fai para darlle un golpe. Ben, cando levas 20 golpes ou 40, xa non sei canto se quedarlle. De repente, ten un ataque que fai pum e morres no momento. Comezar outra vez desde o principio. Outra vez, outros 20 minutos ali esquivando os seus ataques e dándolle cada 10 minutos un toque para que te mate outra vez e outra vez e outra vez e outra vez e outra vez. Sega, por favor, non. Non me fagades isto. Perdón todo, que o venden como que é o factor de dificultade do boss, do xefe, pero que non é que sexa difícil, porque ti sabes perfectamente como se mata. Non sabes o truquillo, xa lle viches o punto débil. O que tens que facer é agardar e ter un pouco de sorte. Entón non é que sexa difícil, é que é tedioso. A paciencia tamén é unha virtude difícil de dominar, Hater. Paciencia non queremos, gracias. Arrancou un poquinho como cando di a paciencia, non sei, de Carolina Macaloura, non? Sí. Pero é que aparte, no Sonic, o que ten de bonito Sonic é que os bosses finais hai maneiras sempre de matalos moi rápido. Se sabes xogar ben o xogo, faz pum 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 e gañas. Entón, para facer speedruns, ou como diría Iago, para fumecarozar o videoxogo. Rag, vamos por ti. Maravilloso. Rag, vamos por ti. Sabemos onde vives. Freixanes, que? Era Freixanes, non? Sí. Vale. Un saúdo para Freixanes que nos estará vendo. Sí. Basta. É o último programa, dame igual, non renovamos temporada. O último xa, veña. O mete un fume carozar, non hai temporada 5. A mí o que me dá a impresión de que a John o que lle molesta non é o boss en sí, sino que lle molesta é que o traicionaran. O sea, o Sonic funcionaba dunha maneira, de repente traicionaron, porque agora o Sonic funciona de outra maneira. Eso é moi lento, Rita. A mí parece mal, que fagan eso. É moi lento. A ver, Rita, se és fan de Sonic, estás afeito xa que te decepcione. Sí. Vamos a ser sinceros. Qué triste. Bueno, Perdón. Seguimos aquí co da corta director, que tamén nos decía os eventos de darlle a botonciños, o nome técnico de Quick Time Event, que iso xa foi baixando un poquinho de moda, salvo en algún xénero, pero... O sea, incluso pasou en xogos como Resident Evil 4, o de 2005, que tiña moitos Quick Time Events, dalle botón rápido, que lo tamén os God of War e demais tiraron. E no remake, por exemplo, dixeron, mira, isto xa igual xa non metemos, que igual xa non tal. Creo que está en retiramento, pero, bueno, sigue vendo xogos os de Quantic Dream e todo isto, que todo un Quick Time Event continuo. Bueno. A mí sabes que me pasa con isto? Que ás veces non estou eu atenta, porque penso que é unha cinemática. Perdón, na parte máis tonta do xogo, porque digo, bueno, vou tomar aí un poquinho de auga tal, e de repente está aí un rollo que pon preme X
Sí, en plan, preme e se non o premes, morro teu fillo, sabes? Claro, sí, eu cheguei tarde. Sí. Por pensar que era unha cinemática. No, pero a veces o de Preme X como moito aviso. O sea, o Shenmue, que aparte todas as imaxes son como o mesmo motor gráfico do xogo, co cal non sabes, todo se podría xogar en teoría polo gráficos que hai. Claro, é un dos primeiros xogos que popularizou. Hai momentos que claro, pero por que de repente é como que aparece un corzo en medio das tradis? O sea, cambia corzo por mariñeiro borracho e vale, bebe, xa está, pero é desesperante. E logo teño un contra Quick Time Event que hai nun que estás nun barbeiro que dice para controlar o teu dominio da tua mente e tal, ponche aquí a navalla para de afeitar e claro, aparece un Quick Time Event de dale no matter what happens porque tienes que te reclamar, pero todo isto con un son de como que dale. Iso sí que é traición. Entón, claro, é traición, pero é unha xenialidade a vez, É xenialidade, pero logo tens que volver a repetir o punto de control, está atrás, en a cinemática que non podes saltar, bueno, é un lío. Pero iso é unha representación dun pensamento intrusivo tremendo. Cando estás aí que dis, veña. Paino. Realmente sí. Imos ca última do acordo do director que di que non exista poder de decisións o xogo te leve por onde el quere. Queres facer non sei que? Non. Ai, bueno, pero é que queres facer non sei que? Non quero. Ui. Xo falamos no primeiro. Sí. Pero obviamente sabes que pasa? Que é como... Eso depende de como se presente o xogo, porque se o xogo se presenta así lineal, en plan, sabes, cas cartas por diante, pero no, aquí vienes a facer a miña aventura, que eu quero. Se che parece ben, e se non apagas a consola. Pero cando che presentan o xogo en plan, sí, mazo de decisións, pero non. Entonces sí que doe. A falacia da libre elección. Rita, queres comentarte algún haterismo máis? Eu sí, cando hai chicos guapos non me poido liar con eles, odio eso. Pero, a ver, Rita, que llevas desde o programa 2 desde o 3, perdón, que soy un xusto. Desde o 3 con isto. Claro, bueno, eso a mí non me pasa porque eu cando estou xogando un videoxogo o rapaz guapo son eu. Entón, non me pasa iso. Bueno, pero, sabes? Bueno, Project Zero, estamos falando aquí, fantasmas por todos lados, ¿no? Sí. Vamos aquí. Seguimos con Instagram, dinos por aquí. Vamos a ir xa con todo o público, así xa lo remontamos. JPV, dinos, unha que comentábamos aí das misións secundarias, que ir facer a compra o NPC de turno, ou PNX, se o dices en galego, nunha secundaria. Isto vaime por patacas aquí o Super Rebe de volta. Sí, sí. Alguna particular que vos veña a mente agora, Rita, xente de aquí? Non. Eu destas sempre me acordo do Inquisition, porque, o sea, non é porque tuvera misións desas que foran excepcionalmente que diste, Dios, de verdade que estou sachando patacas, que non, ninguna era así, non? Pero era todo, como eran moitas, así como carta pa aquí, carta pa allá, carta pa aquí, carta pa allá, madre mía, vou montar o servicio de correos de Cedas, porque a este paso, ven, sabes, UPS, Inquisition, podía facer. Pois eu tenho que dicir que eu estou completamente en desacordo. Hai unha misión secundaria no Wind Waker que é de coller uns porquiños e leválos pro cortello e é super bonita. Claro, pero cando che dan unha ou dúas así en plan cookie. Eu penso que depende, o sea, se és hater diso, depende das túas expectativas. Por exemplo, nese xogo que é un xogo de dar espadazos e ter un pouco de acción e a facer pois ir levar uns porquiños de un lado ao outro, o mellor dache unha pouca de decepción. Pero tú veches os porquiños son bonitiños que son. Sí son. Son uns currichiños. Sí son. Pero, por exemplo, nun xogo como Animal Crossing que eu estaba pensando é que é de facer recados total, é de levarlle cousas a xente total, pero é que diso vai o xogo, entón tío disfrutas. Xa estás pensando niso, xa estás deseando. Depende da perspectiva. Os recados son relativos. Os recados, que bonito. Tamén no Twitch se queredes comentar algunha cousiña, algún haterismo ou odiadismo, Raj, primeiro fume carozar e logo algo país. Pois que tamén vos lemos aquí. Seguimos con máis mira, este era un compendio, logo sei en que se resume, eu digo porque dinos lo amigo. Non aturo, enumera, apuntar con puntos de mira pouco estables.
os inimigos que están xusto despois dun salto difícil. Que para ir dun punto A ao B che manden facer todo o abecedario e xa te olvides de que a queias. Outro, bucear. E, por último, os labirintos e sobre todo que despois de pasar a misión tal de ese labirinto teñas que volver a sair por onde entraches. Non me acordo. Todo isto se resume nun xogo que se chama Banjo-Tooie. Fascinante. O bo que o Banjo-Kazooie, o sea, o claro exemplo de menos e máis, porque o Banjo-Tooie é que non sei en que momento. O sea, a máquina esta de efecto Goldberg ou como está isto, que unha bola que te tiran o sea, hai fases que son todas así, pero Nintendo 64 que non estáis moi... A mí o que parece fatal é que haxe un xogo chamado Banjo-Tooie e non outro chamado Banjo Aguarda. Sabía que iba... Bravo. Ha vuelto, bien. Ya está. 8-11, saiu o gordo, moi ben. Perdón, non gordofobia, perdón. Saiu o premio. Pois nada. Pido perdón ás vítimas. No, ten toda a razón esta persona. Isto o que dixo dos laberintos, isto as mazmorras, os alxupes, que entras neles e non teñen unha porta secreta para salir deles cando acabas, mal, porque que pesadilla, quitade. Pois a mí me gusta. A mí me gusta eso. É como vas vendo todo o que deixaches destrozado por aí en plan contemplando os teus espollos. Todo de volta, meus. Sí, sorprendeme tamén o de bucear. Non sabía que a xente non lle gustaba bucear nos videoxogos, pero agora estou pensando en Sky Children of the Light e non sei bucear. Podes bucear nese xogo, pero non sei. Entón sí que ojeiteu un pouco. Vos xogastes os das tartarugas mutantes da NES. Esa fase de auga que tens que bucear. Por partes, imos seguir co tema auga, porque nos di tamén Paula Rodríguez Rivera por Instagram, di auga. Sin máis. Auga. O cal lle recomendamos o podcast número 43, que é o de fases de auga, que xusto falamos desta cosa que estaba comentando John. E logo tamén Cecilia Pose nos di ter que pescar. Encántalle os dos videoxogos poñer a pescar os personaxes. Non o soporto. Acá lle recomendamos o programa número 48, que é o de minixogos de pesca en videoxogos. Hai fobias para todos en Recuncho Gamer, moi ben. Esos son algo clásicos. Que engadir o tema auga por aí, o bucear. Eu son fan das fases de pescar, así que... Ala, pero non pesca submarina. No. Vale. O sea, subnáutica non entra, moi ben. Eu quería facer un alegato en algún momento deste podcast. Vale. Un momento random, en plan... Non diga ninguén alegato de can, por favor. Non é malo. Cal é a miña cámara? Aquí hai. Bueno, é miña, pero dale. A túa. Da igual. A cámara é miña e non xoga ninguén. Queres un zoom dramático? Vamos a facer veña. Vale, o alegato. Non é para tanto o que vou facer, sabes? Non, agora tes que... Estás dando aquí un empaque a isto que non... Hai que darlle bombo, tes que cumplir coas expectativas. Ahora tens que decir algo moi bon, Ahora, presión. Non é tan dramático como pensaba. Veña, Valerio Lázaro. Eu teño unha opinión super polémica que é que cando xogo a un xogo, quero xogar o xogo. Deixemos que isto que repouse un pouco. A min gustame xogar os xogos. Non me gusta por un xogo, ver unha cinemática de media hora, ver un tutorial de 40 minutos, ver de repente 20 quick time events e non poder xogar. Eu odiaba con toda a miña alma cando era pequeno e a casa dunha amizade, amigo normalmente, porque machismo nos videoxogos, e isto que dis, vou probar este xogo. Entón, tiñas media oriña de estar aí na casa do teu amigo. Entón, collías, comezabas o xogo, dicías, vou xogar. De repente, hola. De repente, cando pensabas que iba a xogar, non, cinemática. Vale, esperas. Cando acaba a cinemática, tens que falar cun personaxe, texto. Non quero ler, déxame xogar. Cando acaba o texto, tutorial. É total. Chega a hora de marchar para casa e non xogaches o xogo. A mí o que me gusta son os xogos tipo, non sei, Sonic 2. Por un exemplo así dun xogo aleatorio que me veña agora a cabeza. Aleatorio. Tú no Sonic 2 comezas, daslle a start, press start, e o xogo comeza. E podes moverte. E podes probar que fai cada botón. Todos fan o mesmo. Tanto ten. Tú daslle A, saltar, B, saltar, C, saltar. Correcto. Veña, vamos para diante. Iso é que me gusta dos videoxogos. Non me gusta non xogar os videoxogos.
E tampouco, o sea, no gozo dos xogos mal, pero tampouco me vale na metade. Porque tú cando estás vendo unha peli, non esperas que no medio da peli de repente che digan, mira, non nos deu o orzamento para facer os efectos especiais, vas ler este texto con todo o que pasa nesta escena. Non. Ou estás lendo un libro e non che din de repente, mira, nesta parte do libro, este capítulo, vale escoitar un MP3 e despois cando acabes o MP3 volves ao libro. Non, porque cada medio ten a súa maneira de contar as historias e os videoxogos contan historias xogando. E quen queira ver pelis, que vai ao cinema. Toma Esto foi hateo. un alegato fuerte. Aquí hai opinións. A mí se me parecía que traía moita cousa escrita. Xa está. Iso era. Canto é o límite de cinemática para que se volva xa que dis John que cantos segundos lle darías a unha cinemática para decir, bueno, deixo xa pasar, sabes? Te perdono la Non está nos segundos. A cinemática ten que non ser fundamental para entender o argumento do xogo. Ten que ser adicional, que dé un contexto adicional. De maneira que, como, por exemplo, non sei, no Sonic, non? Como non? Outro exemplo. No Sonic Origins hai unhas animacións ao principio e ao final de cada xogo que puxeron novas que che contan o contexto de historia pero que non importa se non o ves. O xogo entendes igual. Non ten relevancia, pero se o ves dis, mira, que curioso. E dura 30 segundos. Podes velo ou non velo. Se o ves, é curtiño. Se non o ves, non perdes nada. Iso, ben. O resto, mal. O importante é que non interrompa a experiencia de xogo. O importante é que saia Sonic. Iso foi o primeiro. Todo perdonado. Non sei se... Sí, que aquí están pasando Paul de Reyes varios no audio. Creo que non temos sintonías. Bueno, pero nada. Pero bueno, aquí... Polo cantar o algo, se queredes. Por aquí xente no Twitch que está comentando aos alegatos de Yondi. O Mario tamén comeza de primeiras. Sí. O Mario non ten... O Mario 64, ollo, moi ben. Non, o comezo do Mario 64 que comezas fora do castelo, no patio de fora, que podes practicar todos os movimentos que ten Mario en 3 dimensións, para ser a primeira vez que Mario ten un xogo en 3 dimensións, pareceme... Estamos no recuncho hater. Hai que hatear, Pero bueno, mira, temos xente que nos está veando polo haterismo Banjo-Tooie que dino aquí. Que pasou co Banjo-Tooie? O mellor xogo de plataformas de historia, herexes. O mellor xogo de plataformas de historia é Sonic 2. Para xa. Creo que estábamos de acordo todos niso, xa, non? Hai consenso. Bueno, imos outra vez ca nosa reportera Pedrerúa Ángela Triana que está aí, bueno, Pedrerúa. Escollín a outra persoa totalmente aleatoriamente a ver... Persoa que xa nos amenazou por privado, digo, vou ir aí. Creo que sí. Que nos podes contar acerca disto? Amenazar unha palabra fea. A ver, pois unha cousa que odio bastante, por exemplo, no son cando os efectos sonoros ou os efectos da menú de pantalla están moito máis altos que a música. Agora xa é máis posible reducir cada elemento, non? Pero nos xogos anteriores era como que se baixabas un logo estaba moi alto outro. Entón iso era, para mí, matábame. Máis cousas, pois por exemplo, nos RPGs antigos que para pasar dunha fase a outra tiñas que estar 5 horas se non sabías, non tiñas ningún tipo de guía, porque eso eran así tipo de xogos. E logo nos de deportes tamén, como poñes a dificultade moi alta, bueno, marcan uns goles desde a súa parte prácticamente, ou triples de baloncesto increíbles que non ten ningún sentido. Entón, pues, eso é bastante frustrante, por exemplo. Moi ben. Isto do sonido é moita verdad. Unha cousa moi que diste, que necesidade había de que isto seña así, sabes? Non tiñades un estudio. O típico. A mí iso aconteceme cun xogo que polo demais é fantástico, o Mario Kart 8, que é genial, pero non podes subirlle o volume a música de fondo. Non ten opción. E ten de fondo uns remixes geniais de diferentes melodías e non se escoitan, porque escoitas mal. Pero ti sabes que o Mario Kart agora hai que escoitalo con cancións de Luis Miguel. Non vale de outro xeito. Falta fai o slider, non sei como se chama, pero bueno, isto de subir e baixarlle o volume, eu se propoño todo 100.
porque tamén, aparte de cega, estou sorda. Porque Ese sabes poño que todo checar bien. a mí. Ai! Basta, por favor. Pero sí. Non sei se queres comentar alguma cousa máis. No, xa. Efectos de son. Vale. Sí, está ben. Haters moi válidos. Xa que está, Haters tal. válidos, sí, señor. O tema audio sei que está sendo un pouco peregrinoxe no Twitch. Logo cando estedes vendo isto en YouTube, pois vai aparecer isto que o realizou a xente que fixo algunha peli que creo a Óscar, non me ganó ninguna. Bueno. Non vexo pelis, non. La La Land. Es que é el cine. Cárate a muerte en Torremolinos. Como se chama a peli de Nolan que non escuta nada. Imos con máis cousas que non comentaron por aquí por Instagram. Dinos Diego Bouzón, non ter tempo para xogar. A vida adulta é moi complexa, ou complexa según Freixanes, para xa. Freixanes, perdón. Os RPGs teñen moita historia. Di que tampouco lle gusta o tema de, mira, xa que saiba antes, o de ir do punto A ao C, pasando logo polo B, para finalmente acabar no A. Compro vogal. Que xogos son eses de ir de puntos a puntos? Eu ese xogo non xoguei. Creo que o A, B, C. Porque che pide a historia, non? Pero non é que se Sabes que que chega pasa? á O igrexa. Pac-Man é ir de un punto a outro punto, outro punto, outro punto, outro punto, outro punto. Sabes que pasa? Que a veces, o sea, ti empezas un punto A e dinche vai a casa de fulanita porque, sabes, ten un gato precioso que vai che encantar. E entonces, no camiño a casa de fulanita aparecen Venganito, Citranito e Zutanito que queren cousas de ti. Entonces, cando chegas á casa de fulanito, estás como, ¿quién soy? ¿Quiénes somos? ¿De dónde venimos? ¿A dónde vamos? Non tes nin puñetera idea de por que estás ali. No, entonces, claro, é agotador. É agotador que queiran todo o tempo cousas de ti, non? Sí, Isto pasou a miña irmán no Assassin's Creed Odyssey, que meteuse en tanto nas misións secundarias que díxome Ángela que teño que volver a empezar porque non sei se vou cos... Pasou a mí no Origins, que eu fun aí subindo pirámides por Exito adiante, aí me facendo parkour na pirámide, e logo, de onde ven? O sea, non me interesa nada. Viña Cleopatra con unha oído, pero non me acordo. Eu con quen teño que ir? Claro. Despertabas unha mañá no gineceo dunha casa random rodeada de mulleres e decías, que? A donde estou? Eso pasaba. Pero isto é super arranxable, porque o único que fai falta é unha lista de misións. Xa sabes, ou polo menos o seguinte paso que tens que facer. Home, hai, claro, que pasa que neste xogo hai como en cada illa estás librando esta guerra, non? Entre atenienses e os outros, como se chamaban, os espartanos, correcto. Gracias. Persoa anónima completamente do público. Cando non está Rita en situ. E tens que decidir en cada illa de lado de quen te pos na guerra, na batalla. Do lado de Ken ou de Barbie? Gracias. De Ryu, que estamos en Gamer. Como se chamaban esas guerras? Que non me acordo. As do pelo... O pelo que pon iso. Peloponeso. Del Peloponeso, sí. Urticaria. No, perdón. Dinos Eloi Marzo, facer de recadeiro, que xa falamos de secundarias antes por aí, e creo que nos quedan aquí dúas, e si logo xa barra libre pa nós, que nos comentan unha cousa tal que esta escaleta. Cegui Marei, bueno, son das que comentaron tamén noutras contas, non oficiais, pero oficiosas. Cada vez saturo menos, Cegui Marei, cada vez saturo menos as ramas de habilidades, especialmente aquelas que só incrementan estadísticas. Ramas de habilidades. E agora, en el mundo aberto, que lle metan o das... pois se queres ir na rama sigilo, tes aquí para desbloquear estes puntos, que os ganes non sei como... A mí gustame un pouco, Pero que ao final é como que tes que ter todo, porque ao final do xogo, se o intentas completar un pouco máis, tes todo, entón... Non sei. Pero entón non é problema das ramas de habilidades. O problema é que para rematar o xogo tes que telo todo igualmente. O único que te deixa o xogo é deixar o orde na que... Eu tengo todo... Estou de acordo e non ao mesmo tempo. O sea, en general, a mí me gustan as ramas de habilidades porque me dan o rollito ese de customización. Pero, claro, por outro lado, sí que é verdad que hai moitas ramas de habilidades donde hai puntos que simplemente como 10% máis de posibilidade de facer crítico, como, tío, de verdad, en serio, non me podías dar eso en automático, sabes, en automático, subir de nivel, teño que gastar así, teño que escollelo a propósito, é como too much.
Claro, é o que me pasa a mí é que eu non sei tomar decisións. Entón, isto que dicía, non sei se dicía Aristóteles, un grego destes, que se pos un burro con igual fame e sede a mesma distancia dun caldeiro con auga e dun caldeiro con comida, non saberá decidir a cal dos dous ir e morrerá. Pois eu son ese burro. Eu, a mí posme. Ese John escollendo xogar o Sonic día tras día. Oye, o Sonic 2 da Switch e non sabe cal. Non, pero tendes, non? Habilidades, dis, que quero? Ser forte, ser rápido, ter máis maxia? Sí, todo. Entón, ao final, que fago? Non xogo? Poño Sonic. É que danche moito autocoñecemento, xogar estes xogos, porque descubres realmente como és, non? Enfrentaste os teus Sí. Xa, pero ese te descobres e non te caes ben, que fas? Eu son unha persona horrible, sempre vou polas de sisilo, asesinar pola espalda, roubar. Son unha persona horrible. Eu tamén, Lara, eu tamén. Pero sabes que pasa? Que nos temos que aceptar como somos. Dis, descargo esta adrenalina no xogo e despois xa na vida real, no. Non. Guerras de Turquía, digan aquí polo chatas de pelo pon aí. Gracias, Marcelitus. Mima. Un saúdo desde Turquía que estamos agora grabando. Sí. E a última nos di por aquí Ainhoa Martínez oficial, sempre oficial. Xogos que non che din que tes que facer e que é fácil quedarse bloqueado ou bloqueada. Claro. Destes que non teñen lista de misións, destes que non teñen minimapa ou non teñen mapa, non sabes para onde vas. Existe unha cousa chamada internet. Buscas. No, pero iso sácate da experiencia do xogo. Exacto. Por que teño que ir eu a internet a buscar nada? É unha injusticia. Pasar xogos con guía é tan válido como pasalos en ela. Sí, pero non tería que facer, sabes? Non tería que facer ser un requerimiento. Hai xente que non ten tempo, vale? Entón, quere pasar o xogo? A mí pareceme ben, eu uso guías, pero eu que digo é que teñen razón, que non tería que ser unha cousa que dis, no, pero uso unha guía, pero que, sabes, se non me dá a gana. Pero vos de que xeración sodes? Vos non empleades o Zelda danés? É unha xeración que creceu sen guía, é dicir, experimentamos a maxia que non sei pa onde vou. Pero vos xogastes o Zelda danés, que vos soltan no medio do mundo e é como, ala, sáfate. Aí está, chulo. Sí. Nunca pasei a primeira masmorra. Tamén cho digo. E logo, para facer streaming é incómodo. Eu recoñezo que é incómodo. Pasamos outro día, estábamos facendo o de Hellblade. Sorte que éramos 3, entón aí repartimos traballo. Ángela xogaba, Marita berraba e eu buscaba unha guía. Entón, todo isto iba repartido. Traballo en equipo. As tres cousas igual de importantes. Moi importante. Por eso hai parties. Imos rematar, son E28, xa nada pechan aquí as portas de Alita Comics. Esos precisemos, se tes algunha cousa que teas que soltar xusto agora sí ou sí, se non, recuncho Hater 3, hai espazo para ti sempre a rabia. Hai aquí soltando pouquiños, pero soltando. Tes algunha outra testemunha? Non? Entón, deixame facer, como estamos ao final de temporada tamén, queremos así pechar un pouco o podcast. Fai xa unhas semanas nos deron aquí un recoñecemento a xente do Cotenol, que non sabía se dicía Cotenol, que son os coordinadores e traballadores de normalización da lingua, cun premio 1000 primaveras que nos deron aquí o proxecto de Recuncho Entón, fago aquí a entrega de diplomas da maneira máis normal que é, lanzando Fun e Rita Aichodeixo. Gañamos, Lisa, ao final gañamos. E se queda. E nada, e graciñas tamén a xente da coordinadora de redes de normalización da lingua que, pois, bueno, tiveron a ben recompensar a tarefa de Recuncho Gamer como o seu traballo normalizador, tamén cunha representación diversa para falar de videoxogos e estas cousas. Estaba mellor escrito, pero eu que me acordo do puña aí na nota de prensa e demais. Dito isto, tamén pois agradecer xa agora que estamos pechando a xente de Alita Comics que tivo ben comezar a acompañarnos nesta temporada. Esperemos que pa o curso que ven pois sigamos facendo así máis cousiñas, como vindo aquí un pouco máis de audio, máis con máis tempo para prepararlo e demais, que tamén reciñes a xente que estás aguantando xe polo Twitch por aí, espero que agora sexa consumible. Nada, xa sabes que en Alita Comics, aparte de pasar aquí polas tendas que teñen aquí un espacio super chulo para facer cousiñas, seguro tamén aquí con Warhammer ou cosas, seguro fan cousas de cartas destas de demais.
E tamén pois tedes aquí unha biblioteca tremenda para tanto libros sobre videoxogos, anime, bueno, anime é outra cousa, manga, banda deseñada, en fin, un pouco de todo. Cómics de Sonic. Cómics de Sonic, efectivamente, sí, ui, xa sí que vai levar John. Pechada a caixa hora e media, que senón volta. E nada, se non podes achegaros por unha das tendas, tes tamén alitaocomics.com, a quen lle agradecemos. E logo tamén lembrar, como sempre, a agradecer tamén aos Patreon, ahora que chegamos a fin de temporada, que ainda que se chama así pouquiño, son xente que agradecemos moito o traballo que anda detrás e que cun pouco máis nos vai dar para un soporte que non cae cando lle pegamos golpes na mesa. Primeiro objetivo do Patreon. Quedan moitos recunchos haters por diante. Así que no patreon.com/recunchogamer pues tamén aí podedes facer o vos aporte para o que veña nos próximos meses. Claro, aproveitando que estamos no Recuncho Hater, queremos decir que amamos os Patreon e odiamos con toda a nosa alma os Patreon. Xa tardaba. Non se xa des Patreon, se de Patreon. E polo demais, pois nada, agradecervos tamén a Ángela, Sara, Lara, Rita, que a mí o orden de Sara e Lara non altera o produto, e Rita, que está aquí, que tal Rita? Me fala un canción aí, tap. Pois a compañía o club así un pouco de tamén de un pouco de terapia facemos, eu creo, non? Os sentidos así un pouco. Sí. Eu estou descontracturada xa. Joder, me impresiona. Pois nada, Recuncho Gamer, convalídate e fixo unha cita con fisioterapia, bueno. Isto próximo é logo a tempada que ven. 4 de cada 5 médicos recomendan. Outro estilo. Outros son eu. Pois nada, e tamén agradecer a xente que se chegou aquí, veo a saludarnos aquí a Alita Comics e tamén toda a xente que pasou ao longo da temporada. Non remata Recuncho Gamer a temporada aquí porque ainda nos queda cosas pendentes, seguramente nos queda ir por Islandia un pouquiño ainda no Xenoa 2, Xenoa 2. Polo Xenoa 2. Tamén temos pendente aí entrevista con Fátima Pego, cantante da Panorama, que tamén temos aí un duelo co Just Dance, facendo Chanel de slow-mo. Isto ten un lore detrás. Isto ten un lore detrás que tens que ver o vídeo. Vaste batir ti con ela. Sí, pero porque isto ven de 2022. Todo empezou no Benidorm Fest. Igual que expliques, No vi entenderase. Nada máis, marchamos que, como diría, creo que era George Dutano, pero un AP me dicían, damos un aplauso y dejamos que se vaya, así que facemos aí, damos un aplauso y marchamos. Vémonos na próxima temporada, graciñas. Salviñas.